E Chicha Lovers xurdiu, pois, digamos, por dous lados, digamos, non? Por unha banda, simplemente observando na carnicería, dámonos conta de que o 95% da xente que proba o chicharrón pois lle encanta o chicharrón que facemos, o chorizo, incluso xente de fora, turistas que ao mellor pasan por ali e curiosean, e miña nai pois dallos a probar, e todos alucinan e xa non só co sabor, non, sobre todo a xente de aquí, máis alá do sabor notamos como certa sensación de, unha fuerte sensación de arraigo, incluso de anhelo, non? É un pouco de, isto como comía na casa do meu sabor, na casa do meu tío, na casa dun irmán, na casa de non sei quen, agora xa morreron, agora non se fan, agora non sei que. Un pouquiño, pois, descubrimos que aí había certa necesidade de algo que nos levamos facendo toda a vida. E foi onde dixemos, quedou a idea aí como pululando polo aire, non? De, mira, aquí hai unha necesidade, seguro que se fixéramos un formato máis moderno, máis actual, pois iba a encaixar moi ben no mercado. E por outro lado, Graciela estaba buscando pois un local para facer eventos, non? Que era o que ela se viña dedicando. E nesta búsqueda do local, pois resulta que en vez de encontrar un local adecuado para as necesidades que quería ela, encontramos un local adecuado ás necesidades do que é o Chicha Lovers, que é pois a nosa maravillosa tenda que temos ali en Porta do Camiño, pequeniña, super cuca. Dixemos, isto sería ideal para arrancar esta idea que temos aí, non? Incluso cunha ventana que dá directamente afora, para atender directamente pola ventana, así un formato take away, pequeniño, sin moito riesgo. E rapidamente dixemos, pois agora estamos fastidiados, agora temos que facelo. Agora non queda máis remedio. Rapidamente fixemos convocatoria, empezamos a reunirnos con diferentes grupos de compañeros de traballo, de amigos, etc. Empezamos a facer probas na casa, con diferentes pans, con chicharrón, con diferentes salsas, e vimos que pois a reacción da xente era prácticamente unánime. Todo o mundo lle encantaba, e foi todo moi rápido, a verdade. As cousas foronse dando pouquiño a pouco, o local prestábase, e decidimos pois darlle pa diante a Chicha Lovers.